pode dormir e quere que nos contes un conto. Vale, pero un conto só é ben cortiño, non a dormir, vale? Bueno, pois o Flixiriflas é un ambicioso programa de animación á lectura e tamén de impulso do manexo e do traballo alrededor da lingua galega nas familias, non? Nós estamos moi convencidos de que ningunha campaña de animación á lingua, de uso da lingua de nós, é efectiva se non se implican as familias, non? É dicir, por unha banda está a obra de teatro que está a percorrer todo o país a cargo da compañía Matapiollo. Nendo, este é o meu soño, e no meu soño pode pasar o que eu queira. Eu pisaré no cu! Pero tamén é unha campaña que se completa con a entrega dunha bolsa na que está un libro e un CD interactivo, non? No libro volve a estar a historia que eles miraron no teatro, a historia de Martiño, unha segunda parte da publicación destinada ás familias onde pois se lles dá unha serie de recursos para seguir xogando alrededor da palabra e alrededor da lingua e da literatura. Entón Martiño, o personaxe protagonista, vai salindo en todos e cada un dos soportes. Eu creo que este é un elemento de novidade moi importante nesta campaña. Que vai? Que chulo! Martiño! Ben falado! Peza de pan redonda con moito miolo. Bolo. Cando debullamos as espigas de millo, que é o que temos? Grau. Ves como sabes? Hoxe voulles contar por que San Antón Abade é o abogoso dos animais. Foi un home que marchou ao deserto a facer penitencia polos seus pecados e de tanto pasar fame e frío e sede acabou tendo alucinacións. El vía mulleres en coiras que lle ofrecían os seus corpos tentadores e resistiu a tentación con máis penitencia. Cando xa estaba nos altares non ían poñer este episodio da súa vida así ao vivo, entón puxeron un porco que no mundo antigo era o símbolo da luxuria. Tempo andando, a xente esqueceu o valor simbólico do porco e entón acabou pensando que o porco estaba ao lado do santo porque o santo cuidaba da saúde daquele animal, por extensión de todos os animais. En un pobo gandeiro como o noso, acabou sendo un santo moi importante. San Antón verdadeiro o 17 de xaneiro. Abur.